Digo, pero queren facer todo un plan a gran escala, un sistema de planificación, como cando decía Lenin, vou crear el socialismo, vale, créalo. Porque digas que vai ser el socialismo, no, eso non transforma ese socialismo en algo competitivo. Pero es que non se pode facer, no, que ponemos dinero e ya está. Non se pode. A mí non podes poñerme a facer chips, ainda que me des 10 millóns de euros al mes, non sei facelo. A transición eléctrica tendría que ser, só se faría dunha forma. O coche eléctrico, o vehículo eléctrico, fora percibido como un ben de mellor calidad o que temos agora. Quero dicir, todos nós pasamos do teléfono de rodas ao teléfono de teclas a un telemóvil. Nadie nos lo mandou e cambiamos en poucos anos. Por qué? Ahora digo, a Unión Europea que está facendo? Que está facendo? Si, está dando nos dous pés. Pero a través de que? Primeiro, quere facer unha transición enerxética. Eu xa non me meto coa Xenda 2030, que agora falar deso case é falar como de conspiracións e cosas así. E o señor Moreno gustanlle moitas conspiracións, pero pero non sei se é o máis adecuado. Pero digamos, eles fan unha xenda, teñen unha xenda para, por exemplo, para un vector, que é a mobilidade eléctrica, queren electrificar todo. E aí Turiel, por exemplo, é excelente. Turiel é excelente, porque Turiel dice, no, cando critica que non pode ser, vai analizando punto por punto mellor que moitos de nós, vai dicindo, non pode ser por isto, non pode ser por isto e isto. Además, ti faz un plan, claro, pero non tes en conta todos os factores que influyen para facer un plan. Ti dice, no, cambiamos el coche eléctrico para el 2030, ya está. Non? Que é o primeiro que pasa. Por exemplo, aí sí vai estar prohibido o motor diésel a partir del 2035. E depois se queixa, por exemplo, Turiel de que non hai diésel, non? Pode ser que non haya diésel porque non haya diésel porque se reduzca o petróleo, pode ser que tamén que as refinerías digan, aí sí, vai prohibir o diésel, entón, cando hai un fecho a planta de diésel ou cando se avería a máquina de diésel, non a reparo. Hai que comprar unha nova refinería de diésel, non a compro, como vou a comprala? Se vai estar prohibido. Que pasa que hai un desaxuste temporal, a fechas antes de que se acabe de todo a demanda. Pois eu digo que os procesos son bastante máis complexos do que parece, porque dice, se me estropeou a planta de diésel, pois non a reparo. Pero sigue habendo demanda. Pero non hai quen a produza, e así irá pasando. Eso que muitas veces dicen, non é que falta, escasea el diésel. Bueno, escasea relativamente, pero pode tamén deberse a cousas como esta. Así que non só nosotros empezamos a destruir industrias vellas, as empresas de automóvil non renovan tampouco as plantas de produción de combustión, abandonase a investigación en produtos de combustión, non? E nun montón de cousas máis. Pero, claro, ao mesmo tempo, non creaches a infraestructura necesaria para que o coche eléctrico sea atractivo. Quer dicir, se dixeras que o coche eléctrico chegase con un enchufe como nun móvil, enchufas en calquer sitio e carga, vale, pois é boa solución. Pero esa forma de carga, non sei se é posible, que esa non me meto, creo que non é posible, a día de hoxe, en principio, se fora posible, pois sí, todo o mundo querría un coche eléctrico, todo o mundo leva un móvil en riba. Non é estar en contra, o problema é que tes un coche eléctrico sin o resto da infraestructura desenvolta ao mesmo tempo. O que tes é unha especie de lastre. Porque tes un coche que te tarda moito en cargar, non tes infraestructura de recarga, as baterías aínda non teñen autonomía ou non teñen a capacidade de adaptación necesaria. Entón, claro, esos son os problemas que hai. O hidroxenio verde. O hidroxenio verde é unha ficción. Están falando moitas plantas así, todas subvencionadas, por certo. Non? Pero que o hidroxenio verde é unha función, hai que cambiar os motores, hai que cambiar os depósitos dos coches, hai que cambiar toda a industria, e os oleoductos non vale un oleoducto normal. Non vale porque creo que saben máis os físicos, así, pero creo que ten unhas capacidades corrosivas que non ten o outro. Entón, digo, queren facer todo un plan a gran escala, un sistema de planificación, como cando decía Lenin, vou crear el socialismo, vale, créalo. Porque digas que vai ser el socialismo, eso non transforma ese socialismo en algo competitivo. Daí vivo o comunismo de guerra. Pois algo semellante sin chegar aos extremos de isto. Simplemente estás destruindo a tua industria, porque ti o que sabes facer, como normal, son coches de combustión, é o que sabes facer. A xente dice, non, é que ponemos dinero e nos transformamos ahora en unha industria así hipercompetitiva. Non, é o que saber facelo. A mí me das $1 millón ou $1 millón al mes, eu non me transformo nun físico ou nun ingeniero. Nun arquitecto. Toma, aí fai transición. Non valgo, non sei. O sea, ainda que supera, ainda que tardara empezar a carreira de cero, empezar a facelo. Non.
Se a arquitectos profesionais como Xelas levarían os de ventaxa, me ganaría. E nunca partiría con retardo. E o que estamos pasando? Porque non é chegar e cambiar unha planta por outra, como pensa a xente, quitamos unha cosa, é que hai que saber facelo, hai que saber facer chips, saben facer chips. Os chips, además, cada vez son máis puros, requiren unha pureza maior de non sei que refinan ali, que é unha cousa espectacular, que ten unha capa só dunhas micras de átomos, non sei que, bueno, os que sepan que falen deso, digo, non sei específico, pero es que non se pode facer, que ponemos dinero e ya está. Non se pode. A mí non podes poñerme a facer chips, ainda que me des 10 millóns de euros al mes, non sei facelos. Ainda que supera, que miña mente non vale para esas cousas, tardaría anos en saber facelos, non é chegar mañán e poñer. En cambio, nosos enxeñeiros de combustión, que sepa de enxeñería que me corrixe, pero creo que, ainda que sean enxeñeiros os dous, non están especializados cada nunha cousa, e se son vós, saben moito da súa cousa, non teñen necesariamente especialistas na outra. Tardan tamén en adaptarse e cambiar as fábricas, e cambiar toda a logística e cambiar toda a industria. A máis, moitas veces, é mellor empezar de cero que cambiar o que existe. Unha fábrica de camións non a podes transformar nunha fábrica de medicamentos. Son cosas distintas, fabrican cosas distintas. Entón, na transición metemos dinero e ya se non, señor. Algúnas cousas podrás, e con subvencións podrás conseguir a cosa, ou fechando mercados, pero non consigues todo isto. Estás con todas estas teorías de cambiar o coche eléctrico, de mobilidade. Turiel o dice Turiel, isto é imposible, tamén o digo eu, é imposible. Por argumentos semellantes aos del, pero distintos. Un sistema de planificación central, de cambiar unha transición dese estilo, non se pode facer. Falta información, falta cálculo, un problema de cálculo económico unha vez máis, un problema de coordinación entre factores e coordinación no tempo. E eses elementos non os hai. A transición eléctrica tendría que ser, só se faría de unha forma. Co coche eléctrico, o vehículo eléctrico, fora percibido como un ben de mellor calidad co que temos agora. Quero dicir, todos nós pasamos do teléfono de rodas ou teléfono de teclas a un telemóvil. Nadie nos lo mandou e cambiamos en poucos anos. Por qué? E cuidado, e ao mesmo tempo cambiou toda a infraestructura, toda a logística que vai detrás do telemóvil. Por que cambiamos? Fixo falta que nos subvencionaran, poñernos un plazo así, ou simplemente a xente viu que isto que temos agora é mellor ou aporta unhas cousas que non tiña o vello? Eso é o que temos que ter en conta. Entón, o coche eléctrico, se fabricas un produto que a xente perciba como mellor, tranquilo que cho quitan das mans. Como abandonamos o carro de cabalos polo automóvil ou como o camión sustituiu o tren. Porque aporta unhas cousas, as que sean, que son distintas. Despois está toda a cuestión psicolóxica da Unión Europea. A mí faime gracia isto como se chama? Volta ao salvaxe, ou como se chama? Rewilding, non? O rewilding, sí. Isto é un libro de un señor que se chama, un dos libros casi póstumos de O. Wilson, un biólogo, autor de Consiliencia, a unión de las ciencias e el conocimiento social, unha cousa así, de unificación de las ciencias. Pero ten un libro que se chama Media Tierra, non sei se algún o conoce. Sí, non? Media Tierra, que é o que ven a decir? Que hai que deixar a mitad do planeta para que este salvaxe como estaba antes, non? E vivir con media tierra. É dicir, que media tierra para os humanos e outra media tierra para que estén ali os rinocerontes. Sí, o bicherío e todo que sale nos documentarios. Cuidado que a mí me gusta me calles os bichos, que non son, como bo conservador, son conservacionista, me gusta calles os animais. Pero claro, manter aquelo salvaxe, primeiro, en que etapa de salvaxismo? Porque hai que fixar un lapso de tempo, qual é a época correcta da naturaleza a que hai que volver. Creo que hai debate, creo que algúns optan polo Pleistoceno. E incluso, non estou falando de broma, algúns falan de recuperar ou clonar ou coller bichos parecidos aos mamús ou así e volver a soltalos por ali. Ou se poden clonar, non, senón animais parecidos. Non estou falando de broma. Non estou falando de broma. Non digo porque hai o libro de Shepard, Coming Home to un Pleistocene, la vuelta a casa al Pleistoceno, que non é un debate, porque digo que a Unión Europea adoptou-no como medida oficial, e o puxo tamén como medida, que boa parte da Europa ten que ser salvaxe, non que estamos acostumbrados ao co verde, o paisaxe sea así bonito, o paisaxe humano, non? Con prados, os bosques así de madeira nobre, etc. Non, queren volver a que este salvaxe. Unha parte de territorio, claro, fai unha... Moitas desas terras, hoxe en día, son terras agrícolas. É un cambio terrible. Despois,
todos os cambios nos fertilizantes, todos os cambios no... Bueno, a PAC comezou con unha política de prezos, xa empezou facendo daño, non? Xa empezou con unha política proteccionista, xa empezou con unha política que fixo un daño terrible á competitividade da europea. Eu sempre conto o caso de Nova Zelanda. Hai un libro moi bo, se lle gusta isto, que como se chama? La agricultura e el Estado, de Pasur, chamase así en español, non? E ten o primeiro capítulo, a introducción vai sobre a política agraria común. Digo, porque xa me interesa ese tema, que é moi interesante. Bueno, empezamos con políticas de precios, empezas con distorsionando por completo a agricultura, porque uns precios os subvencionan, son por máximos, outros mínimos, moitas explotacións europeas abandonaron cultivos tradicionais, pues, de hortalizas ou así, para poñerse a facer leite, porque a leite era o produto estrela, e tiña un precio de garantía, entón se abandonaron un montón de cousas para producir prados, despois se producía leite de máis, empezou a poñer cuotas, empezou a haber leite en negro, empezou todo a haber un montón de cousas, non? Pero claro, fai un daño terrible de cultura. Sempre poño o caso de Nova Zelanda. En Nova Zelanda hai un momento que dice nada, que produce cada un o que lle dá gana, como lle dá gana, aquí non hai subvención ninguna. Ahora, ten a agricultura mellor do mundo. E os produtos agrarios mellor do mundo. E cando vou a Guatemala a visitar a Dani, sempre veo que a manteiga que me poñen para almorzar é de Nova Zelanda. E digo, como chega de Nova Zelanda hasta? Pois chega. Chegando, pois chega e máis cousas. Como non chega? Porque son super competitivos. Simplemente diseñan e sin axuda ninguna. Esas dúas cousas son as que están causando, digamos, o decrecemento. Non porque sigan as teorías do colapso, non porque, creo eu, por lo menos parece que non as conocen. Non me consta que as conozcan, así en profundidade. Pero o que están conseguindo é o que queren os decrecentistas. O que pasa é que non o están facendo dunha forma ordenada e vai ter consecuencias, digamos, porque están facendo por decreto, e vai ter consecuencias, entendo eu, que perniciosas a medio plazo.